Moi boa tarde, señorías. Hai aproximadamente 2 anos, neste mesma Cámara, neste mesmo plenario, tivemos un acordo unánime en torno ao tema de cal debía de ser o futuro do patrimonio das caixas. Quixera hoxe lembralo 2 anos despois. Acordábamos nesta Cámara que o Parlamento instaba a Xunta de Galiza a que promova que as coleccións de arte que tiñan Caixa Nova e Caixa Galiza sexan postas a disposición do patrimonio público galego a través do comodato, a cesión, a adquisición ou calquera outra figura das previstas na legislación autonómica de patrimonio, mantendo a colección que está en Vigo, promovendo a súa conservación e acceso público, tanto a través das sedes expositivas actuais como a través de exposicións itinerantes e destinando un espazo nalgún dos edificios da Cidade da Cultura para difundir e poñer en valor este patrimonio artístico galego. É evidente, señorías, que se hoxe traemos esta iniciativa a este pleno é porque a Xunta de Galiza non cumpriu co mandato que unánimemente este Parlamento lle trasladou. Por lo tanto, aquí estamos ante non só un desfalco do patrimonio público do noso país, do patrimonio artístico que tiñan as extintas caixas de aforro, sino que tamén estamos ante unha mostra de como este Parlamento é ninguneado ou como en ocasións o Partido Popular vota neste Parlamento resolucións que non ten ningún tipo de intención de cumprir porque simplemente o que quere é facer ver que algo cambia, pero en realidade non quere actuar ante situacións que, como digo, a nós nos parece que desde logo van a supor unha perda irreparable para o noso patrimonio e en concreto para todo o que ten que ver coas artes plásticas no noso país. Non imos hoxe a debater sobre as graves consecuencias que vai a traer a desaparición do noso sistema financiero desde o punto de vista do apoio ao noso tecido empresarial, do apoio ás familias. Sobre isto hai unha pregunta que mañá terá que responder o presidente da Xunta e, polo tanto, hoxe só abordamos unha parte do que significa a desaparición das caixas no noso país, que afecta non só ao tecido productivo, sino que afecta tamén ao noso tecido cultural. Fíxense que había un informe das fundacións que decía que nos últimos 4 anos en cultura as caixas galegas investiran a metade do que fixera a Xunta de Galiza. É dicir, que se hai unha pérdida non do que significou o impacto da caída das caixas, que a nivel cultural é moi relevante e que para unha nación como Galiza, que ten unha cultura minorizada, que está sufrindo dunha maneira moi grave os recortes, pois supón na práctica unha pérdida de apoio moito maior que a que se rexistra nos orzamentos. Tampouco quero entrar no detalle, porque entendo que as súas señorías son conscientes do importante valor que teñen as coleccións artísticas das caixas, máis unhas 7.000 pezas, unhas 7.000 obras do máis representativo das artes plásticas do noso país, tanto do século XIX como do século XX. E se nós hoxe traemos esta iniciativa é porque estas coleccións están en risco. E queremos denunciar tamén con clareza que os problemas que teñen de futuro ambas as dúas coleccións, aínda que sexan diferentes, e se me dá tempo tamén farei referencia a eso, neste ámbito nós non queremos obviar que hai responsabilidades de tipo político. A primeira responsabilidade tena a Xunta de Galiza, porque cando se fixo o proceso de fusión permitiu a segregación das coleccións de arte e en concreto permitiu que a colección que tiña a antigua Caixa Galicia, na vez de quedar baixo o protectorado da Fundación, fose trasladada como un activo financiero máis ao banco.
banco. É dicir, a Xunta de Galiza e a propia e anterior dirección de Caixa Galiza tratou as coleccións de arte como un activo financiero, cando en realidade forman parte do noso patrimonio artístico dos galegos e das galegas, porque foron adquiridas na súa inmensa maioría cos fondos da Fundación. E aínda que non foran adquiridas cos fondos desa Fundación, foron adquiridas cos cartos, cos aforros dos galegos e das galegas, e só por esa consideración merecerían un tratamento ben diferente coa Xunta de Galiza, que, como decimos, é cómplice que hoxe teñamos esa situación. Tamén a Xunta de Galiza ten responsabilidades porque non lle deu un cumprimento efectivo a un acordo unánime neste Parlamento. Si vamos ás hemerotecas, vemos declaracións do anterior conselleiro de Cultura, vemos declaracións do señor Castellano dicindo que se iban a ceder esas coleccións de arte, pero a realidade é que o que sabemos ata este momento é que nada deso se fixo, e é máis, non se fixo absolutamente nada porque esas coleccións quedaran como mínimo baixo o protectorado da Xunta de Galiza. Tamén queremos denunciar que a última actuación que ten feito a Xunta de Galiza en relación coas coleccións de arte das Caixas de Galiza, como esa declaración BIC, é unha medida insuficiente e tamén temos que decir que é unha medida fraudulenta, tal e como se ten materializado nese momento. E vou explicar por que digo isto. É fraudulenta e é unha medida insuficiente porque o feito de que se declaren BIC non impide que as coleccións de arte podan ser vendidas. É fraudulento porque a Xunta de Galiza non fixo un único expediente para declarar BIC o conxunto das coleccións, sino que fai dous expedientes diferentes. Ao facer dous expedientes diferentes, que é o que está facilitando a Xunta de Galiza? Pois que efectivamente se poida vender co conxunto do banco a colección da antigua Caixa Galiza. Queremos tamén nese sentido denunciar, e deberían vostedes tamén de sabelo, que os mesmos promotores ante a Xunta de Galiza de que se declarara BIC unha proposta que foi asinada por máis de 1.500 persoas, teñen amosado públicamente a súa preocupación por este asunto e que se consideran enganados por parte da Xunta. E outra cuestión que a nós nos parece moi relevante e é que o feito de que estas obras de arte se declaren ben de interese cultural non salvagarda que as coleccións queden en Galiza. Se vostedes consultan a Lei de Patrimonio do noso país, non hai ni unha soa previsión sobre iso. Temos que ir á legislación estatal, que o único que nos di é que os bens non poden ser exportados. E creo que até o momento o Partido Popular non considera que Galiza sexa un Estado e que, por o tanto, que saian do noso país é unha exportación. Entón, está claro que esa protección é insuficiente neste momento e, por o tanto, que non salvagarda que se poda expoliar o noso patrimonio. Nós sabemos ben que quen neste momento está en un risco maior é a colección de Caixa Galicia, mas tamén temos a nosa preocupación por que vai a pasar coa colección que tiña Caixa Nova, que hoxe está baixo amparo dunha fundación que ten un futuro realmente incerto e que non sabemos nin que fondos vai a ter para o seu mantemento, nin desde logo a Xunta de Galiza ten dado pasos para que esta situación se estabilice e teñamos garantías nese sentido. Polo tanto, señorías, nós hoxe o que propoñemos é un acordo neste Parlamento para que se evite o expolio do patrimonio artístico das caixas e, en concreto, para que este Parlamento lle reclame á Xunta de Galiza actuacións para que as coleccións artísticas das distintas caixas de aforro se manteñan no noso país, para que lle solicitemos ao Goberno do Estado que a colección de arte da antigua Caixa Galicia non sexa vendida, que se transfiran eses fondos a titularidade pública, a titularidade do goberno galego, que é algo que se pode facer se existe vontade política para leválo adiante, que se unifique nun único expediente a declaración como ben de interese cultural do conxunto das obras que integraban a colección das caixas galegas, porque desde un punto de vista técnico é normal separar a obra de Castelao en dúas coleccións, as obras de Laxeiro ou de outros pintores que compartían
colección nestas que compartían as coleccións nas antiguas caixas. Desde logo representan unha única colección e non ten ningún sentido o que fixo o goberno galego. Desde logo vamos a ver se se vende esa colección unha situación ben paradóxica, non? Porque o feito de que estes bens se declaren BIC ofrece a Xunta de Galiza un dereito de tanteo, de compra preferente sobre os mesmos. Vamos a pagar outra vez os galegos e as galegas esas coleccións de arte. Desde logo sería un esperpento e a nos pareceríanos unha auténtica barbaridade. E finalmente, o que pedimos, señorías, é que se adopten as medidas necesarias para que estes fondos sexan expostos e coñecidos polo conxunto do pobo galego, porque esta é tamén outro dos grandes problemas, o descoñecemento do propio. Estou segura de que hai moitas persoas no noso país que non coñecen nin a importancia nin a calidade da pintura galega e máis que seguramente a desmerecen. E esa é unha parte do problema que nós temos, que como galegos e galegas non temos autoestima e por eso se permiten espolios e situacións que nin Euskadi e Cataluña vivirán. Por algo será, señorías. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Pontón. Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerda, señor Ron.